Aínda que Cáritas Parroquial de Noia traballa todo o ano para axudar os máis desfavorecidos, durante o Nadal incrementa notablemente a súa actividade. Son moitas as accións e campañas que se desenvolven durante estas datas, co fin de recadar fondos e alimentos para que moitas familias poidan celebrar estas festas. En especial, pois, os colexios, os institutos que colaboran con Cáritas, o Banco de Alimentos, as empresas e os particulares, que todo ano, xa digo, pero sobre todo nestas datas, pois fan un esforzo grande en colaborar con Cáritas. E tamén eu teño que destacar aquí o traballo dos voluntarios de Cáritas. Ademais dos alimentos recollidos nos centros educativos e nos supermercados, destaca a doazón de particulares e empresas, especialmente dúas que este ano realizaron unha doazón máis que xenerosa. E depois queremos destacar, este ano para nós é moi importante, donativos de particulares e empresas. Houve unha empresa de Noia, que vou dar o nome, que é Barbanza Joia, que nos donou unha importante cantidad de alimentos, foron 500 litros de leite, 100 litros de aceite e 100 kilos de colacao. Creemos que foi un donativo importante para ser unha empresa. Tamén temos outra empresa, que é Valdo Traba, que tamén nos vai a donar 120 terrinas dunha mermelada de laranxa espectacular, feita exclusivamente para Cáritas en estas datas. Ademais desta campaña, Cáritas organizará conxuntamente coa Cruz Vermella un festival benéfico que se celebrará o sábado día 16 no Coliseo Noela. A estas actividades sumarase o concerto benéfico promovido polo Conservatorio Noiés. Paralelamente, seguiráse coa vendada Lotería de Nadal e actividades complementarias para a recadación de fondos, como o Belén Vivente do Colexo Jaime Balmes ou o Festival de Zumba do Colexo María Asunta.